A Marcha Mundial das Mulleres denuncia a incorporación á docencia no CEIP Prácticas da Ponte dun profesor condenado por agresión sexual. O luns, día 2 de setembro, o profesorado está chamado a incorporarse ao traballo. Din que a comunidade educativa vive con preocupación que un profesor condenado poida regresar ás aulas. Dende a Marcha Mundial das Mulleres exiximos a inmediata intervención da Consellería de Educación, pois defendemos que ante as denuncias de agresión e abuso compre apartar ao acusado cautelarmente mentres a instrucción e o proceso de denuncia identifiquen as responsabilidades, pois a seguridade das alumnas debe ser a prioridade da comunidade educativa. Os procesos xudiciais son longos ata que hai sentenzas firmes e iso non pode ser unha excusa para permitir que un agresor manteña contacto con potenciais agredidas. Neste caso concreto, os feitos probados que aparecen na sentenza alertan da irresponsabilidade colectiva que supón permitir que unha persoa que cometeu abusos empregando a súa autoridade como docente manteña contacto co alumnado. Piden que a Consellería de Educación impida que o condenado volva a manter contacto co alumnado e non lle facilite a posibilidade de cometer máis agresións. Instan, ademais, a dirección do centro a que se negue a esa posible incorporación. Dende que hai 2 anos se puxo esta denuncia, este profesor incorporouse primeiro ao centro onde estaba a agredida e outras alumnas que recibiran estas mensaxes e despois, o curso anterior, estuvo na súa praza, neste colexio, no CEIP Prácticas, antiga Aneja, no barrio da Ponte. Pensamos que é absolutamente inconcebible que xa habendo unha denuncia, pero cando menos xa con feitos probados, a sentenza non é firme, pero os feitos que son probados nesa sentenza que temos agora, eso vai a ser así. E é absolutamente inconcebible que a momento de agora, a día de hoxe, non sabemos o que pasará. Igual mañán colle unha baixa, pero polo de pronto inspección non o apartou. A Consellería de Educación creemos que está sendo non só neglixente, sino cómplice do agresor. Por todo isto, o luns convocan unha concentración diante do CEIP Prácticas ás 10 da mañá.